Ai, Superman, Superman, non é o mesmo quixera que quixese. E vós que espelidos andades, que cachades todo. A alerta saltou cando algúns de vós escuitastes esta frase da película Batman contra Superman. Se quixera, xa estarías morto. Imos por partes. En castelán tanto dá dicir quixera ou quixese, porque son o mesmo tempo verbal, o pretérito de subxuntivo. Pero en galego non é así. Quixera é antepretérito ou pluscuamperfecto e quixese é o propio pretérito de subxuntivo. A ver como te explico. O antepretérito só se utiliza con accións concluídas do pasado e normalmente van con outro verbo. Cando pasei pola túa casa xa marcharas. Onde vai que morrera? O outro tempo, o pretérito de subxuntivo, fala de accións que non concluíron, ou que non se produciron, ou que son unha hipótese. Gustaríame que viñese. E viñese porque non veu. Se estiveses aquí saberíalo. Significa que non estás e que non estiveches. Polo tanto, é mellor dicir, se quixese, xa estarías morto. Porque se supón que non quixen en ningún momento, é só unha hipótese. Con todo, estes dous tempos, o antepretérito e o pretérito de subxuntivo, poden usarse en frases que implican desexo. Dise que enche dera, pero tamén oxalá viñese. Dígocho eu.